Bueno, bo día a todos e a todas por vir esta roda de prensa. Bueno, pues queríamos comunicar un par de cousiñas e compartidas con vos. Neste próximo pleno, no próximo venres, vais a facer un relevo de diputados, xa estaba preestablecido, digamos, ao principio de mandato. Neste momento, neste próximo pleno, van deixar ao seu escaño Susana Rodríguez, que tenente alcalde e concelleira en Amoeiro, e a Marina Vázquez, a concelleira en Ríos. Bueno, as dúas lle queremos agradecer públicamente a súa dedicación deste tempo, nestes meses, prácticamente 2 anos e medio, que estuveron connosco e a súa boa labor. No seu canto van tomar o relevo Susana Rodríguez, que é tenente alcalde en Coles, e Eva Pérez Garnote, que é a actual alcaldesa de Vilar de Bos. Bueno, tamén, como vais sabedes, o ano pasado, a través dunha iniciativa do Partido Socialista, implantouse un plan de vivenda, o primeiro plan de vivenda da Diputación de Ourense, onde se recollía unha axuda de 40.000 euros para os concellos que quixeran mercar ou rehabilitar unha casa para poñer en alquiler social. Bueno, este primeiro plan tiña unha dotación de 500.000 euros, ou ten unha dotación de 500.000 euros. Pois ben, nestes próximos días se vai a resolver esta convocatoria. Já sabemos, por datos que nos deron nas comisións, que hai máis peticións que o crédito permite para atendelas a todas. Entonces, o Partido Socialista vende a registrar unha solicitude para que na vendeira modificación de crédito, que máis ou menos será en febreiro ou marzo, se amplíe esta partida para dar cabida a todas as peticións. Recordar que nos orzamentos deste ano xa habíamos levado tamén a iniciativa de ampliar esta partida. Este ano se amplía esa partida de 500.000 a 1.200.000 euros. Pois bueno, o que demandamos agora é que, atendendo a necesidade creo que todas as institucións temos de loitar por unha vivenda pública e de prezos asequibles, bueno, pois instar a que o goberno da Diputación pois amplíe este crédito para recoller todas aquelas solicitudes que entraron tempo e forma no ano 2025 dos concellos. A parte disso, bueno, o Partido Socialista leva ao próximo pleno tamén 2 mocións. Unha primeira respecto a Enorde e o papel que representa dentro do organigrama da Diputación. Tamén recordar que a través dunha moción presentada polo Partido Socialista aprobamos a disolución e posterior integración da Diputación deste organismo autónomo. Posteriormente, fai uns meses solicitamos un informe sobre o procedimento desta integración. Entregóusenos un documento emitido polo propio Inorde que vai o título Informe de análisis de costes sobre a eventual integración de Inorde como unha área da Diputación provincial. Este informe técnico emitido polo propio Inorde presentaba ou non cumplía, digamos, uns requisitos mínimos exigibles a un documento de análisis institucional riguroso, observando carencias fundamentales, como son unha carencia de datos obxectivos, non achega nin indicadores de rendemento, nin impacto ou eficiencia que permiten avaliar a xestión do organismo. Unha opacidade informativa, levamos do ano 2022 sin presentar unha rendición de contas dos traballos que fai o Inorde, en onde evidencia, digamos, unha grave carencia. Unha falta de visión estratégica, non se define unha estrategia de desenvolvemento económico provincial, ni se priorizan sectores ou territorios. Ao mesmo tempo, tampouco se fai unha proposta contradictoria, porque crea unha nova dirección específica, como recolle o informe, e vai en contra do obxectivo de simplificación administrativa que nos pedíamos. E unha falta de justificación, non se demostran as vantaxes do modelo actual, ni se compara con alternativas máis eficientes. Por ben, ademais de non asumir este acordo plenario de integración de Inorde na Diputación, utilízase este organismo de forma partidista, como podemos ver no recente informe Sergado que fixo sobre o impacto da eliminación das paradas da Gudiña. Un estudio cun coste de 11.000 euros máis IBE, que o propio Inorde recoñece que se trata dun estudio en fase de desenvolvemento e que os datos son preliminares. Sin embargo, os publica como instrumento político. O noso grupo, na moción que levamos ao próximo pleno, instamos ao Inorde a facer este mesmo estudio sobre o impacto territorial, económico e social do deterioro dos servicios sanitarios públicos na provincia de Ourense, prestando especial atención á situación do Hospital Comarcal de Valdeorras, ao peche ou redución de servicios en centros de saúde rurais, a lista de espera no CHOU,
a supresión da unidade post-Covid ou o peche da unidade de cancro infantil, e tamén os efectos da dificultade de acceso aos servicios especializados nas comarcas. Tamén queríamos ampliar este estudio sobre a diminución dos servicios educativos públicos na provincia, ata a data da falta de prazas públicas de educación infantil de 0 a 3 anos e os recortes en programas de conciliación. Por último, tamén levamos outra moción sobre o soterramento da Avenida Otero Pedrallo. Como ben sabedes, esta é unha demanda histórica da sociedade orensana, da universidade, dos grupos políticos e creo que de entorno todo o tecido socioeconómico. Creemos que é o momento de levantar a voz contra esta discriminación e deixar de recibir migallas. Últimamente se nos anunciou un refugio climático, unha posta en marcha unha plantación de uns árboles. Creemos que é o momento de revertir esta situación. A sociedade orensana xa falou moi claro sobre esta situación en numerosas ocasións. Buscar a permeabilidade dos dous campus universitarios e facer un bulevar que permita esta unión. Xunta e Concello e Xunta teñen que ir a man neste proxecto e temos que ser capaces de revertir esta situación. O campus universitario e a futura sede administrativa da Xunta de Galicia non poden ter esa barreira, esa fenda que os separe da cidade. Creemos que é o momento de presentar un proxecto ambicioso, realista ao mesmo tempo, e que remate con esta situación de división destas dúas partes da cidade de Ourense. Pois iso que os quería comentar. Agora quedo a vosa disposición para as preguntas que querades realizar ou facer. Dixeron cantas peticións exactamente se presentaron para o tema da vivenda? Sí, se presentaron 33 peticións. Delas se nos comentou que 5 non reunían os requisitos, que non estaban presentados, non reunían os requisitos. Económicamente nos daría simplemente para 14 peticións. É dicir, estamos falando de máis ou menos que faría falta duplicar o orzamento do ano 25, é dicir, estábamos falando de 500.000 euros, probablemente na modificación haya que poñer outros 500.000 euros para ampliar ese crédito a 1 millón de euros para poder dar satisfacción a todas as peticións de vivenda. Pero creemos que é fundamental neste momento todas as institucións públicas, tanto concellos como Diputación, como Xunta de Galicia e o Estado, por suposto, de facer un esforzo inversor na política de vivenda, porque creo que é un dos grandes problemas que temos neste momento a sociedade española neste caso, e creo que a Diputación tampouco debe quedar a marxen deste esforzo. De cara a esa modificación de crédito que se presentará, como decía, no sé, febrero o marzo. Sí, marzo. Este será una de las cuestiones que pondrá sobre la mesa el Partido Socialista. ¿Otras cuestiones? Sí, vamos a ver. Nos ahora solicitamos xa que se recolla esta, digamos, este sería sobre unha petición, unha moción, unha solicitude de convocatoria do ano 2025. E normalmente para ano 2026, como dicía eu antes, xa habíamos feito esa alegación nos orzamentos, e onde inicialmente se prevían 500.000 euros, van 1.200.000 euros para o plan de vivenda. Entonces, con eses 1.200.000 euros, creo que no plan de vivenda estaríamos máis ou menos coberto. Indudablemente, se detectamos na próxima convocatoria, no 2026, que sigue sendo insuficiente para a convocatoria e os concellos siguen demandando esa axuda en máis, sí que seguiríamos pedindo, digamos, que se ampliara o crédito para esa partida de vivenda. Para nós é fundamental que este plan de vivenda salgan, digamos, en consonancia coa demanda toda que ten a ciudadanía e se dé cobertura a todas as demandas dos concellos. Non pregunta máis? Bueno, pois agradecer.